Chámome Necane, e este espectáculo de contos que vos propoño, que vos ofrezo, se chama Yin e vai adicado ao lado feminino das persoas. Esa parte pois máis tenra, máis sensible, máis profunda que todas e todos levamos dentro. Estamos nun mundo moi masculino, non? Estamos nun mundo que é así moi como moi activo, moita luz, moita enerxía, pero tamén moi agresivo, moi competitivo, un mundo en guerra, un mundo con exceso de yang. Con sobredose de yang. Eu tamén son unha muller con sobredose de yang, porque me deixo o acupuntor aí unha temporada e tal. Por iso este espectáculo, pois para ver se compensamos un pouco. Vamos alá. E para pico, chonco.